Poderíamos estar falando do que verdade importa, pero tócanos falar hoxe dos indultos. Ben, segundo os datos da Fundación Cibio, dende 1996 concedéronse 227 indultos a condenados por corrupción. Concretamente, por parte do Goberno do Partido Popular, na legislatura de Mariano Rajoy concedéronse 16 por delitos de corrupción. E resulta, francamente, moi difícil comprender a incoherencia da súa postura, porque se pensan realmente isto, o que pon na moción, gustaríame que nos explicasen por que uns sí poden ser indultados quenes cometen delitos por corrupción e outros que cometen outro tipo de delitos non poden ser indultados. E certamente, a Lei de 18 de xuño de 1870, que é a que regulou o indulto, é unha norma que está vixente actualmente no noso ordenamento xurídico. Polo tanto, o debate non é se é viable xurídicamente, non é un debate xurídico, é un debate, obviamente, político. Vostedes presentan hoxe esta moción, porque eu creo, non o din directamente, que non están de acordo en buscar solucións políticas. Non creen que haxa que buscar esas solucións políticas con Cataluña. E non comparten, dende logo, que sexa necesaria unha reconciliación con Cataluña porque néganse, eu creo, a recoñecer o pluralismo do Estado español, en aras a esa xa tan manida unidade territorial. Pero o certo é que na política aos problemas hai que darlles solución. E na política o inmobilismo, dende logo, non pode ser nunca unha opción. En este sentido, nós non podemos asegurar que a proposta que fai o goberno de Pedro Sánchez vai a ser a solución idónea. Non podemos aseguralo de ningún modo, pero sí creemos que, dende logo, é necesario buscar vías que permitan recuperar o diálogo coa sociedade catalana. Creemos que é urxente atopar unha solución política en Cataluña, retomar o diálogo coa sociedade catalá e, por iso, dende logo, non estamos de acordo con esta moción e imos a votar en contra.